Benvidas persoas e ao mellor algún homo sapiens do público a Galicia, terra na que os castelán-falantes loitan co poder do prestixio social e os galego-falantes co poder da conciencia lingüística. Bueno, iso que non ten, porque xa a maioría usa escudos, grandes escudos de prejuicios e pequenas navallas de suposto amor á lingua. Se Rosalía de Castro, a figura máis maravillosa da historia do galego, tiña unha lingua como o galego para poder escribir, era porque durante os séculos escuros o galego permaneceu como a lingua principal para o familiar e asuntos domésticos. Poida que os nobres falaran castelán, pero o pobo e a xente como vostedes e como a min prenderonse do galego como a un carracho á orella dun can. O galego transmitíase de pais a fillos, de fillos a fillos e de fillos a máis fillos. Non era a lingua na que se escribían documentos, pero era a lingua na que a maioría da población falaba e a lingua na que nunca xamais se iría da cabeza. Entón a pregunta é moi simple. Por que o galego está a morrerse hoxe en día está millóns de veces máis visibilizado e non se atopa censurado por dictadores de bigotes maravillosos? Ben, a resposta é simple. Co paso do tempo, as oportunidades foron chegando e o castelán parecía ser a única forma de atraelas. Cantísimos pais non lles falaban galego aos seus fillos porque estes puderan chegar lonxe e obter estudos. Cantísimos mestres lles pitucaban nas orellas aos seus alumnos con frases como «Usted non va a llegar a ningún lado con esas gallegadas». A base galego-falante foi minguando e perdendo forza e o presuicio e a diglosia entraban polo enorme burato que ali quedara, xa que para a diglosia calquera burato é trincheira en tempos de guerra. Sí, hoxe en día, en abril de 2024, o galego é a lingua cooficial en Galicia. Lingua usada no Parlamento en termo gubernamental e, máis importante, lingua do Gadis. Sen embargo, a base de galego-falantes que antes existía, formada polo pobo, deixou de ter tanta presenza e hoxe en día é ata raro toparse con pais que lles falen galego aos seus fillos, sobre todo en cidades. Dalle pa anterior, Michael, por favor. Sí, o galego está presente no administrativo, un grande avance con respecto ao pasado, pero a poboación galego-falante está a morrer. E que morra a base da pirámide do galego implica que a pirámide inteira vai a derrumbarse e Cleopatra perde os nervios. Sen embargo, non todo está perdido. Acordadevos da arma máis poderosa do galego, a conciencia lingüística? Ás veces os castelán-falantes atopan nesta arma un poder tan grande que deciden achegarse moito a ela e cando xa se dan conta atópanse transformados nos seres máis puros da historia do galego, os neofalantes. Eu levo todo o día con esta arma aquí na espalda, aquí na man e facendo cousas con ela para demostrar que a miña conciencia lingüística teño e levo en alto querendo presumir dela. Antes de que preguntedes que son os neofalantes, vou explicar. Os galegofalantes divídense en dous grupos. Paleofalantes, aqueles que levan a falar galego dende que naceron, e os neofalantes, aqueles que falaban algunha outra lingua e que pasaron a falar galego por diversos temas, xa sexa que tiveron algún tipo de revelación, etc. A conciencia lingüística, pola súa parte, como podedes ver aquí, é unha arma equivable como en Dark Souls que lle ofrece moito poder, xa que fai que o seu portador ame a lingua galega e nunca xamais se lle pase pola cabeza a idea de deixar de falala. Sempre terá a intención de mellorar a súa forma de falar a lingua, aínda que lle leve anos. A conciencia lingüística ven directamente cos neofalantes, e si, aínda que non todos os paleofalantes a teñan, algúns tamén a teñan. Ademais, ten unha gran curiosidade, é que non pode ser sacada nunca xamais. Este poder é tan poderoso que a maioría das veces traspasa xeracións e fai que os fillos dos que a teñan tamén nazan con ela. Se teño un fillo con alguén e teño conciencia lingüística, o meu fillo vai nacer cun coeiro posto e cunha maravillosa espada na man. A gran vantaxe dos neofalantes é que estes, unha vez se transforman, adquiren esta arma directamente. Os paleofalantes dependen. Ao mellor levan conciencia lingüística en nacemento ou ao mellor adquiren co paso dos anos, como me pasou a min. O importante que nos ten que dar é que para ter unha boa base de galegofalantes necesitamos ter conciencia lingüística e por iso falamos de que o galego sí que podería sobrevivir só con neofalantes. Nun mundo no que os paleofalantes desapareceron, só quedarían neofalantes cunha conciencia lingüística moi potente que, obviamente, traspasarían aos seus fillos, os cales pasarían de xeración en xeración e formarían unha base extremadamente sólida de galegofalantes, que coa súa conciencia lingüística axudarían e mellorarían enormemente a situación do galego, o cal é o que lle fai falta. En definitiva, os neofalantes crean paleofalantes con conciencia lingüística, a mellor arma do galego. Aquí a podedes ver. Deixo aquí os nosos argumentos. Os neofalantes veñen con conciencia lingüística incorporada, os neofalantes crean paleofalantes con conciencia lingüística e os neofalantes expanden o galego. Moitísimas grazas, eu son Samuel Saborido e vou.
Yo vengo de Galicia, un país con multihistoria situate al noroeste de la península ibérica. Nostre climate es atlántic, moito pluviose e temperate. Nosa un lingua e cultura particular, íntimamente ligate a Portugal e se detiam altere países de Europa Atlántica. Boa tarde, son Laura e acabo de facer unha breve presentación de Galicia en Interlingua, unha lingua artificial moi fácil de entender para todos nós porque se basa en linguas romances. Ten todo para triunfar, permite unha comunicación entre falantes de todas as linguas románicas. O léxico é comprensible, a sintaxe é sinxela e a fonética non supón ningún problema porque non existen falantes nativos que marquen o que está ben pronunciado e o que non. Porén, as tentativas de impor linguas artificiais como a interlingua ou, por poñer outro exemplo, o esperanto fracasan. Por qué? Porque unha lingua é moito máis que unha forma de comunicarnos. Unha lingua é a expresión dun pobo, dunha historia, dunha cultura, dunha forma de pensar. Unha lingua é dos falantes que asenten, a súa lingua materna. Creer que os neofalantes son o futuro do galego é creer no conto da leiteira. Por iso, co meu equipo de escánido formado por Andrea, Raúl e Ida, imos defender a tese: un neofalante non fai primavera. E para convencernos de que a supervivencia da lingua galega non pode depender do neofalantismo, ímonos fundamentar en tres sólidos argumentos. Unha lingua, un pobo. Unha lingua necesita variedades e rexistros e unha lingua existe grazas ás súas características lingüísticas. Todos nós estudamos no instituto o que é unha lingua, pero por se non vos lembrades, digo vos a definición. Lingua é o sistema lingüístico do que se vale unha comunidade falante e que se caracteriza por estar frecuentemente diferenciado, por poseer un alto grau de nivelación, por ser vehículo dunha importante tradición literaria e, en ocasións, por terse imposto aos sistemas lingüísticos da súa mesma orixe. É dicir, unha lingua defínese por pertencer a unha comunidade e por ser a expresión da mesma. Unha lingua representa un pobo, unha historia, unha tradición, unha identidade. Os neofalantes non posúen esa identidade porque non están a falar a súa lingua materna. O galego non pode sobrevivir como segunda lingua dos galegos ao mesmo nivel que o inglés ou o francés. En segundo lugar, abordaremos os aspectos sociolingüísticos. Unha lingua debe ter diferentes variedades e rexistros para estar completa. Que está a pasar co galego a partir do fenómeno do neofalantismo? No artigo "Que supón ser neofalante dunha lingua minorizada?" afírmase que non se debe perder de vista que de momento se está lonxe de poder garantir que o neofalantismo vai revertir de maneira convincente a perda do galego. Non só polo reducido impacto que está a ter, senón tamén, e non podemos esquecelo, porque a variedade lingüística que falan é ben diferente á variedade tradicional. É óptimo falar un galego perfecto normativo, mais unha lingua con falantes que se dominen a variedade estándar non é unha lingua viva con futuro. Os falantes deben ser capaces de expresarse en diferentes variedades e rexistros. Non somos nin debemos ser presentadores de telexornal ás 24 horas do día. A grande maioría de neofalantes só incorporan a nosa lingua para ámbitos específicos, como o traballo ou certos círculos sociais. A diglose da maioría dos neofalantes non vai asegurar a supervivencia dos galegos. E, por último, gustaríame subliñar a perda de características propias da lingua galega, que supón a variedade dos que deciden falar galego sen ser a súa lingua materna. En canto a nivel fonolóxico, é obvio que se están a producir cambios. Ou ben a G e o SSEO na variedade estándar que ou ben existe a G e o SSEO na variedade estándar que aprenden os neofalantes. E estamos dispostos a perder algo tan noso. Xosé Luís Regueira, no seu artigo "Cambios fonéticos e fonolóxicos no galego contemporáneo", alerta de que se están a producir cambios na pronuncia do galego. As linguas están vivas e mudan, polo que os cambios espontáneos que se producen na transmisión de pais a fillos non son preocupantes. Sen embargo, que pasa cos cambios debidos a falantes que non son quen de reproducir o sistema fonolóxico do galego? Xa renunciamos ás vogais abertas e pechadas. Que nos queda? Renunciar ao benevelar, a fricativa palatal. Co xeitosiña que é, imos acabar dicindo xeitosiña. Se a to digo cho eu, tengo un vídeo para aprendernos a pronunciar unha. Por non falar de que cada vez hai máis interferencias co castelán na colocación dos pronomes ou que se empezan a introducir formas verbais compostas. Os neofalantes non coñecen as expresións propias do galego, ou ben, por que agora somos todos majos en vez de riquiños? E aínda credes que os neofalantes van salvar o galego? Unha lingua non pode posuir só unha variedade estándar, non pode perder características que a diferencian doutras, e, sobre todo, non pode perder os seus falantes nativos. A supervivencia do galego non pode depender dos neofalantes, porque a lingua galega non é un idioma artificial. Moitas grazas.
Facemos unha pausa de 2 minutos para prepararles as refutacións. Comezamos coas refutacións, comeza o equipo a favor. Boas, son Xián, do grupo a favor neste tema de debate. Rematástedes a vosa introducción facéndonos unha pregunta. Credes que os neofalantes van salvar o galego? E pregunto vos eu, quen o vai facer senón? Hai dúcias e dúcias de estudos que mostran que o castelán xa supera o galego como lingua máis falada en Galicia. Os paleofalantes cada vez van a menos. A lingua está a morrer claramente. E se os paleofalantes van a menos, quen poderá salvar a lingua se non son os neofalantes? Depois seguístedes na vosa introdución con que realmente o galego que falan os neofalantes non é un galego moi galego, por decirlo así, que non ten eses trazos dialectais que tanto nos representan. Pero, como tamén dixo o meu compañeiro Samuel na súa introducción, os neofalantes son en realidade os falantes con máis conciencia lingüística que hai. Son os que van, ainda que non naceron co galego, van a intentar aprender todos eses trazos dialécticos porque aman o galego. Sí, unha pregunta. Por que dixeches que os neofalantes, o sea, que os neofalantes son os que máis conciencia tenen e non os paleofalantes que levan falando toda a súa vida? E por que credes que unha persoa que deixa de que fala un idioma calquera, neste caso normalmente é o castelán, deixaría de falar o seu idioma materno para acercarse a outro idioma calquera, o galego, cando este é falado por menos da metade da poboación do seu territorio? Nas cidades e na maioría dos colexios hai un ambiente totalmente castelanizado e na política úsase máis por obriga que por calquera outra cousa. Por que decidiría esa persoa falar galego? Pois a resposta é porque adquiriu conciencia lingüística, porque veu que lle está a pasar a lingua e decide facer o mellor que se pode facer para salvarla, falala. Antes falaba desde que o galego podería sobrevivir só cos neofalantes, pero está demostrado que isto é imposible debido a que o bilingüismo pois non é posible. Entonces, non credes que o neofalantismo está fomentando a situación de diglosia xa moi extendida en Galicia? Non entendo por que estaría fomentando a diglosia. Os neofalantes, como iba dicindo, son os que máis conciencia lingüística teñen, claro que lle está a pasar a lingua, son os que máis se van a defender, da igual o caso que se lles poña. Como iba dicindo tamén antes, un neofalante non é só unha persoa que aprendeu galego e fala unha vez ao ano. É unha persoa que sente que ten un compromiso co idioma. Aí está, citando a Fernando Ramallo. E por iso, os neofalantes pode que non sexan, como deixastes vos, o que teñan unha mellor pronunciación, nin un mellor léxico, pero son os falantes máis fortes. E demais, tamén seguindo o que dixestes ti antes, de porque os paleofalantes non iban ter tamén unha conciencia lingüística ao ser o idioma co que naceron. E gustaríame ir para atrás un pouco na historia e darnos conta de que o galego claramente foi históricamente minorizado en diversas épocas. E moitos paleofalantes, ainda sendo o seu idioma principal, arrastran eses prexuizos todos que leva tendo o galego desde sempre e ven o seu uso fora duns entornos sociais fixos, normalmente familiar, como que non sirve. Cantas veces non vistedes a alguén que vai ao médico e fala castelán, ou que vai a calquer lado e non coñece o primeiro que fala é castelán? Moitas grazas e dou paso á seguinte refutación do equipo a favor.
Boa tarde, chamo-me Raúl e como ben afirmou a miña compañeira Laura, vou demostrar que a supervivencia da lingua galega non pode depender dos neofalantes, a pesar de ser eu un deles. E digo isto para aclarar que non estou en contra do neofalantismo, ni moito menos, pero si a día de que sexa a solución. En primeiro lugar, mencionades que os neofalantes gozan de aroma lingüístico. Pois ben, o vosso discurso parecenos moi inocente. Fronte a él, nós non somos ilusos. Somos conscientes de que a pervivencia do galego se atopa nunha situación moi complexa. Non só por cuestións políticas ou ideolóxicas, senón tamén desde un punto de vista lingüístico. O galego, de maneira similar ao éuskaro ou o hebreo moderno, se nos atendemos ao que defendiches aquí, é unha lingua na que os neofalantes marcan as pautas do futuro. Esquecedes que se trata de falantes cunha lingua materna diferente. É certo que as linguas evolucionan, pero algunhas desas características do galego dos neofalantes son formas compostas, reducción a 5 vogais, pronunciar mal as palatais, e todas estas danse por interferencia ou por contacto co outra lingua, neste caso o castelán. O bilingüismo perfecto non existe. Non todo vale. Estamos aquí e para defendermos o galego. Se a súa supervivencia pasa por convertirse nunha especie de semi-castelán, xa non entendemos de que vai esta historia. Sí, pero... Esas interferencias non están pasando xa ca base de paleofalantes que vos defendedes. Cantos de nós non dixemos silla en vez de cadeira, a pesar de ser paleofalantes? Repite, por favor. Dixeches que os neofalantes teñen moitas interferencias ao castelán. E esas interferencias non están tamén por igual os paleofalantes. Por eso hai que facer unhas inclusións do galego no ámbito político e social. De iso vou a falar agora. Por outra banda, mencionades tamén que os fillos dos neofalantes herdarán a espada da conciencia. No noso discurso inicial afirmábamos que defender o futuro do galego depende dos neofalantes e o conto da leiteira. Vou precisar un pouco máis desta idea. Segundo os traballos de Ramallo e O'Rourke, os maiores especialistas no tema do neofalantismo, o espacio máis favorable para a conversión é o ámbito da universidade, porque neste contexto coinciden un grande número de persoas que responden ao perfil mayoritario do neofalante potencial. Ademais, a universidade é un dos espazos máis favorables ao cambio, xa que é un momento de reconfiguración dos falantes que supone en moitas ocasións unha transformación que repercute a todos os niveis. Ata aquí todo perfecto. Pero que vai pasar con estes neofalantes? Van ser que de inaugurar un novo proceso de transmisión interxeracional? Porque o tempo pasa. Dentro da escola estamos asistindo a un proceso de desgaleguización acelerada, en este momento onde se está a rachar a transmisión interxeracional. Pero agora, por arte de maxia, os fillos dos neofalantes van falar galego, permitídenos polo menos dubidalo. Por último, tamén dixeches que os neofalantes expandirían o galego na sociedade. Temos moi claro que neste momento a situación sociolingüística de Galicia é moi complexa. Ademais do contacto do galego co castelán, asistimos a unha superdiversidade lingüística con moitas linguas faladas polas persoas que se están a chegar de outros países. E mentras isto está a correr, que se fai dende o ámbito político? Vos mesmos o mencionaches. Un incumprimento continuo da Carta Europea para as Linguas Regionais e Minoritaria do Consello de Europa. É o que está ocorrendo. Gustaríanos recordar aquí as reiteradas recomendacións do Comité e Ministros do Consello de Europa para que se realicen cambios inmediatos nas políticas públicas relacionadas co galego, que se refiren sobre todo a eliminar as limitacións do uso da lengua nos ámbitos educativo e judicial. É o ámbito educativo o que nos coñecemos. Ainda imaginando que o decreto actual se cumprise en Galicia, e supoño que todos somos conscientes de que non se cumpre, a situación actual debería modificarse por unha normativa que garanta un ensino de inmersión lingüística nos centros educativos. Moitas grazas. Boas, son Samuel Saboride, vou a facer a segunda refutación do equipo a favor deste clube de debate. Quería comezar falando sobre un exemplo moi claro dunha lingua que se está a falar grazas aos neofalantes. Ese é o exemplo do euskera, cuxo sistema educativo propón diversos tipos de ensinanza
Os cales poden ser unha escola completamente en castelán, unha escola parte en castelán, parte en euskera, e unha escola completamente en euskera, onde a opción máis escollida case sempre é a de euskera. Nos últimos 20-30 anos achegamos grazas ao neofalantismo ao 50% de falantes de euskera. Isto mesmo queríamos falar sobre o galego, xa que antes falabades sobre a educación. Non credes que, grazas á educación, poderíamos crear un montón de novos neofalantes que axudaran moito máis á lingua? Os neofalantes non son seres que emerxen do chan cales inimigos dun videoxogo e son completamente diferentes a nós. Son xente igual que a nós, igualmente galegos, que teñen unha cultura igual que a nosa e solamente lles falla a lingua. Moitos deles, aínda que poidan ser de fora, cumplen perfectamente dentro destas comiñas. Sí. Pero iso é o que nos estamos a defender. Estamos a defender que a supervivencia da lingua galega non só depende das persoas neofalantes, depende de algo máis. E algo máis é, por exemplo, o que ti estás dixendo, ensinarlo máis na escola. Iso é algo máis que solo simplemente neofalantes. Sí, porque ensinar máis de escola creará moitos máis neofalantes. Enseñarles aos nenos de conciencia lingüística creará moitos novos neofalantes, xa que sí, os castelanfalantes, en que poidan parecer o inimigo común, son en realidade a placenta, o útero de onde saen posteriormente os neofalantes. Tamén nos gustaría falar de que a idea principal desa sesión de Club de Debate xa foi respondida por Fernando Ramallo, catedrático de Lingüística Xeral da Universidade de Vigo, que di a seguinte frase: o futuro está en mans dos neofalantes, porque se atendemos á evolución dos últimos 50 anos, o nivel de reproducción do galego de sempre é baixo, e o cambio para a lingua ven de concienciación. O camiño é aumentar o número de neofalantes, e isto require unha concienciación social e unha política pública no sistema educativo seria, exactamente o que dicides vos, pero aplicado aos neofalantes. Sí? Antes insinuades que os paleofalantes non teñen un compromiso co galego, pero entón, por que siguen a falar galego? Nunca dixemos iso, dixemos que moitos paleofalantes non teñen este compromiso e moitos deles adoitan decir frases do tipo non serás ti unha desas do BNG, non? Por favor, vai a diapositiva do BNG. Sí? Pero se non chegan a ter o compromiso, porque seguen a falar galego, acabas de darme razón. Sí, moitos deles seguen a falar galego xa que é a súa lingua principal, pero, como todo o mundo sabe, hai unha gran cantidad de paleofalantes que non terían problema en mudar ao castelán para o seu traballo, porque teñen vergoña ou porque pasa unha cidade moi grande, todo Deus fala castelán e non queren sentirse raros que falan galego. Con conciencia lingüística, iso non pasa. Sí. Sinto dicirte que nos vimos de Ferrol, unha das cidades máis desgaleguizadas do noso país. Polo tanto, estás a insinuar que nós, como neofalantes, rexeitamos a lingua galega de alguma maneira? Es que é iso que estás me dando a entender. Non sei en que momento din a entender semellante barbaridade, porque o que estou a dicir é que os neofalantes non só apoian a lingua galega, senón que a súa conciencia lingüística fai que eles queiran que suba ao máximo posible e queren expandir o galego ao maior estrato posible. Nunca, xamais, dixen que os neofalantes non quixeran o galego, dixen o contrario, de feito. Tamén me gustaría falar que tamén dixetes antes que os neofalantes tamén poden mudar no traballo. Como dixo Fernando Ramallo na súa seguinte frase, que debería poñer o meu compañeiro, o neofalante non é alguén que aprendeu galego e o fala puntualmente. Ese é máis un novo falante. O neofalante é unha persoa comprometida. Sen embargo, a pesar de que todos os falantes fan cosas por lingua sempre que sintan amor por ela, non quero desmerecer o traballo de persoas como a Esther Estevez de Digo Choeu ou o creador de Cuspindo para arriba. Moitísimas grazas a todos. Bo día a todos, chamome Ira e creo firmemente que o futuro do galego non pode depender únicamente dos neofalantes. Falades do pasado, incluso chegando a citar a Rosalía de Castro, tamén ao pasado doméstico, pero sento diciros que Galicia sufriu un gran cambio na última década, pois sufriu un gran proceso de urbanización moi rápido e conseguiu que o sector primario baixara a un menos do 5%. Entonces, chegando a perder parte da nosa industria mariñeira e labrega, que é moi tradicional de Galicia, chegando a perder gran parte da nosa propia cultura. E isto, a onde quero chegar? Pois como afecta isto á lingua?
Segundo o lingüista Johann Skavatek, o catedrático da Lingüística Románica da Universidade de Zúrich, membro da Real Académica Galega e especialista da historia da codificación do galego, a lingua é actividade, non obra feita. Por iso, defendemos que o garante do futuro do galego non son os núcleos do galego renovado, é dicir, son tradicionalmente galegofalantes que sexan quen de adaptarse aos novos cambios sociais e culturais que se perderon sen perder a súa lingua, senón transformándoa para adaptala ás novas realidades, mas sen basarse na gramática española, que é o que están a facer os neofalantes, como vos defendedes. Sí, gustaría decir que, ainda que digas que son os paleofalantes os que axuden á lingua este cambio, que opinas, xa que falabas do pasado, de todos os neofalantes que na Idade Media aprendían galego portugués para adaptar a lingua aos novos cambios culturais, como Alfonso X Sabio, as súas cánticas de Santa María? Pois agora mesmo acabo de dicir que Galicia ha cambiado, tivo que afrontar bastantes cambios. Estos cambios tamén teñen que ver coa lingua. Galicia e Portugal deixaron de ser un país hai moito tempo, agora están separados e tamén temos que centrarnos na actualidade. O galego non ten que estar agora unido ao portugués, que moita xente é o que pensa. Sinto moito. Non sei se vos estades dando conta de que eu teño moitos erros gramaticais, pois é verdade, eu son neofalante. Xa vedes, estoume a trabar todo o rato, e cústame moito o que teño que dicir. Isto é unha clara proba de que o galego non pode depender dos neofalantes, porque se deixamos todo o galego nas súas mans, que vai pasar con el? Imos perder moitas expresións nosas, imos perder mesmamente a colocación do pronome, imos utilizar tempos compostos, imos perder a xeada, o seseo. Que queres chegar con o falantismo? Sí. A cuestión non é que a lingua teña que depender ou deba depender dos neofalantes. A nós gustaríamos que non pasara iso, que huberan moitos paleofalantes, pero o problema é que os paleofalantes van cada vez a menos e ao final acaba dependendo non porque queramos, senón porque é o que pasa dos neofalantes. Xa, pero se os neofalantes o que van facer é erradicar o galego como é loitar contra a nosa propia cultura, é perder o noso, é deixarnos sen o noso. Moitas gracias. Moi ben, antes da pausa comentamos, damos un aviso e Camilo José Adela de Padrón por extenderse máis de 20 segundos nunha pregunta, non se pon nada o aviso, pero nada máis. Facemos unha pausa de 2 minutos e imos coas conclusións. Pois imos coas conclusións, 3 minutos para cada equipo. Comeza o equipo en contra, Ies de Canido, e remata o equipo a favor, Ies Camilo José Adela. Boa tarde, son Andrea, e tras as intervencións dos meus compañeiros queda completamente demostrado que o futuro da nosa lingua non pode depender das persoas neofalantes. E quero incidir, por se non quedou suficientemente claro, que non estamos en contra dos neofalantes nin pretendemos ridiculizaros de ninguna maneira. Realmente poderíamos nos facer iso. Tede en conta que algún dos membros do noso equipo chegaron a Galiza no ensino secundario e todos nós vivimos en Ferrol, unha das zonas máis desgalenizadas do noso país. Nós non somos paleofalantes, nin idealizamos a súa forma de fala como se fose a única pura e verdadeira.
Pero, aínda así, creemos firmemente que unha iniciativa que algúns neofalantes definen como esforzo ou como un acto de resistencia e oposición non pode ser o que determina o futuro da nosa lingua. Aceptamos que é un grao de área máis para forxar un fío de esperanza, pero sempre e cando se acompañe dunha boa política lingüística que, por fin, consiga frear o descenso de galegofalantes e a ruptura da transmisión interxeracional que estamos a padecer. No vosso discurso, centradevos nos seguintes argumentos. 1. Os neofalantes gozan da arma da conciencia lingüística. 2. Os fillos dos neofalantes herdarán a espada da conciencia. E 3. Os neofalantes expandirán o galego na sociedade. Porén, os meus compañeiros foron quen de rebater cada un dos seus argumentos con razoamentos sólidos. Con isto, seguimos a estar convencidos, e tal vez aínda máis tras este debate, de que os neofalantes non son a solución. Como ben iniciou a miña compañera Laura no seu discurso inicial, unha lingua identifícase cun pobo. Unha lingua necesita variedade de rexistros, e unha lingua existe grazas ás súas características lingüísticas. Non podemos confiar a supervivencia da nosa lingua nunha cuestión ideolóxica, de carácter político ou romántica, porque a nosa historia non é a do pobo vasco ou hebreo. Cometeríamos un grave erro comparándonos con eles. O galego non necesita falantes robots que vensen cada palabra e estructura sintáctica ao falaren, porque en realidade é a súa segunda lingua, ou que empreguen somente en certos círculos sociais porque agora é o que está ben visto. Necesita xente que o sinta como seu, que pense en galego, que soñe en galego, que ame en galego, que viva en galego, porque un neofalante, igual que unha anduriña, é moi riquiño, pero se unha banda do seu carón non vai a ningures. Por iso, defendemos firmemente a nosa postura, que os neofalantes non son a solución, porque a lingua galega, a nosa lingua, a lingua dos grandes autores, dos nosos avós, da morriña, da nosa esencia e identidade, vai moito máis aló das modas. A nosa tese, un neofalante non fai primavera. Moitas grazas pola vosa atención. Bos días outra vez. Para comezar esta conclusión e dar tamén remate ao debate, gustaríame reiterar outra vez o que estivemos defendendo todo este tempo. A supervivencia do galego, na situación que estamos vivindo, depende totalmente dos neofalantes. Durante o propio debate, para defender esta postura, sostivemos que debido á baixada de paleofalantes, os neofalantes van quedar como os falantes máis activos da lingua, xa que teñen, en todos os casos, unha gran conciencia lingüística, a arma máis poderosa do galego. Con esta arma, todos os galegos podemos loitar para que a nosa lingua chegue máis lonxe e non cae no máis absoluto esquecemento. Os neofalantes non son extraterrestres que saen do chan e son diferentes a nós, como se isto fora un videoxogo. Os neofalantes son persoas que anteriormente falaban outra lingua, case sempre castelán, e agora comezaron a falar galego diariamente. Os neofalantes son, en esencia, falantes que naceron pola súa propia vontade. Se queremos máis falantes, necesitamos neofalantes. A conciencia lingüística non é unha arma secreta, é unha arma que necesita ser máis coñecida. Debemos usar todo o que está na nosa man e impulsar a creación de contidos en galego e a dinamización lingüística para mellorar a situación desta. O galego non precisa persoas de pura sangre que o falen. O galego precisa simplemente persoas. Só temos que axudar a que cada día máis e máis persoas entren ao lado do galego e adquiran conciencia lingüística, a cal non dubidarán en traspasar os seus fillos. En resposta a estes todos os argumentos que utilizamos, o equipo contrario comezou con que o neofalantismo perderíanse variedades dialécticas ou lingüísticas. Nós refutámolo dicindo que os paleofalantes tamén cometen todos esos erros, e a maiores, os neofalantes, vai haber máis posibilidades de que intenten aprender eses todos trazos lingüísticos ao ter máis conciencia lingüística. E ademais, visto desde un punto de vista catastrófico, se non houbera outra opción, mellor sería perder variedades lingüísticas que perder o galego. Seguiron con que a unha lingua é dos que senten e dos que aman. Os que viven unha lingua necesita xente que vive en galego e que soñe en galego, cousa que todos os neofalantes fan. Unha persoa non cambia de idioma só porque queira, cambia porque pasa a amar ese idioma. Finalmente, sin desmerecer o seu argumentario, saímos deste auditorio sabendo que a supervivencia da lingua, como nós defendemos, depende dos neofalantes. Aqueles que cambien a súa forma de pensar e falar
para apoiar a lingua. Aproveitando que este xa o final do Club de Debate deste ano, por certo, moita sorte a todos, parecenos importante recordar que apoiedes o que apoiedes, este debate vai máis ao longo deste tema e centrase en algo moito máis importante, a supervivencia da lingua. Así que, pase o que pase, seguid a falar galego. Grazas. E como diría o Chavalín, o mellor poeta da historia de Galicia, agora pasamos a Son Goku. Atravesei unha nube brillante, Moitas gracias e moitos parabéns aos dous equipos. Agora todos os participantes, todos os